Moi boa xente, que tal? Buah, vaya gallo me acaba de salir ahora mismo para presentar esta conversa, unha conversa que teño que facer que me fai moita ilusión por un par de cousas, básicamente. Porque esta conversa número 53, cuarta tempada que levamos aquí esta conversa 53 desta cuarta tempada, e seguimos en Vigo despois de entrevistar a Mano de Piedra, a Ollo Lóstrego e agora imos cunha persona, cun grupo, cunha xente que xa non é que só sexa en Vigo, senón que en Galicia, en España, son, eu creo, seguramente non me equivoque, unha institución por todo o que levan feito, por todo o que levan loitando, por todo o que levan presentando e como levan presentando no mundo da música e é que hoxe xente estamos con Eladio Los Queridos. Como estamos, tío? Que tal? Foi moita ilusión verte aquí, Tal, Daniel, como estamos? Nada, encantado. Encantado, desexando, pois eso, falar contigo e desmembrar todo este disco e toda a nosa historia contigo. Bueno, se nos parásemos a falar da vosa historia, eu creo que teríamos que estar aquí 3, Sí, 4, bastante. 5 horas ou moitos días, Ten bastante percorrido e bastantes etapas e bastante de todo, claro. Son xa 20 anos, dá tempo para bastantes cousas, a verdade que sí. Mira, eu creo que a primeira pregunta obligatoria, creo que a máxima por riba de todo é, cando comezou esta etapa, ti pensabas que 20 anos despois ías estar neste momento presentando un disco recopilatorio, un disco analizando a vosa etapa, un disco de como este, pensabas que eso iba a ser iba a ser posible? A verdade é que ni siquiera, a verdade, nin o plantexas. De feito, o grupo tal cual naceu, a idea era que durase un verano. Era como para cubrir unha programación dun bar que hai aquí en Vigo moi mítico tamén, que é a Casa de Arriba, Mm. que eu traballaba ali como técnico de sonido, e claro, no verán, entre festivales e a playa e tal, pois non había actuación. Se dixen eu, bueno, pois vamos a facer aí un grupo que en realidad era un pianista e máis eu, e chamábamos a xente para que trouxera os colegas, o sea, os invitados eran os seres queridos, realmente. Era este nome como de equipo de futito que pensas ti, bueno, isto vai a durar así un ano, ou a idea era que durase eses 3 meses simplemente. Nese momento, a verdade é que non tiña ningunha expectativa mm, de que eso durase o que durou, ¿no? O que pasa é que tamén, por outro lado, sí que cando empecé a cantar cancións que tiña eu aí como descartadas e cousas que eu pensaba que eran un pouco raras e tal. E sabín que era como un sitio, un espazo no que estaba moi cómodo. Entón que dicía, bueno, pois parece que a xente lle gusta, empezou a ver enseguida ofertas para gravar e cousas e tal. Entón dixeme, bueno, non sabía si con este nome ou desta maneira. De feito, o grupo non tiña nada que ver co que logo acabou sendo, pero sí que era algo que eu xa miraba como algo, bueno, no que tiña un control por fin total do asunto, precisamente porque non había nada. Sabes, cando non hai nin axencia, nin sello discográfico, nin nada, pois dis, guai, porque podo facer o que se me ocurra, non? Cambiar as cousas, gravar na casa e todo iso. E iso era unha parte moi atractiva do asunto. E eu pensaba, bueno, aínda que todo vaya moi mal, polo menos isto podo seguir facendo durante tantos anos. Que despois de 20 anos fixéramos un disco con invitados como Amaral e tal, bueno, eso era completamente, eso era ciencia ficción, pero vamos, Claro, total. é que eu xa... a pregunta xa non iba tanto por chegar a facer esta entrevista, o sea, este disco con Amaral, con Fixes de Casandra, con Pucho e demais, senón, claro, o feito de que ti empezas o grupo, como dicías, non? Un pouco, vamos a cubrir aquí, porque traballas, bueno, traballabas e sigues traballando como, creo que como técnico de son, e sigues exercendo esa maneira, e claro, unha cousa que empeza como moitos grupos, non? Que empezan por colegas que van divertirse un pouco, tocar, cantar. Claro, xa non é que sexa ese primeiro ano, é un segundo ano, un terceiro ano,
te empezan a chamar para sitios, empezas a ver que a xente quere, joder, ten que ser bonito, non? Ao mesmo tempo de, vale, non esperas chegar a 20 anos, pero ver que algo que era para uns meses vai evolucionando, ten que encher, non? Ten que alegrar moito. Sí, aparte que, bueno, o grupo en sí era xa un grupo moi gozoso de tocar, quero dicir, que non, que polo que te dicía, non, que non, como non tiñamos ningunha presión de nada, de ningún tipo, se queríamos tocábamos, se non, non, pois era o mirábamos máis como iso, como cando un fai un grupo e ten 16 ou 17 anos que pensa, bueno, pois se tocamos nun bar e tal, xa está, ese era o obxectivo un pouco. Eh, pois sí, foi facer un pouco por primeira vez un grupo sen un concepto, sen expectativas, sen pensar, nin sequera, como te dicía, pensábamos nun nome, foi o primeiro que se nos ocurriu, a cousa tirou pa diante. Moitas veces pasa, non? As cousas é como saír un xoves, non? E dis, vou a Tal tomar cual. unha, e de repente E volves acabas o quedando luns ou tal. o martes volvendo a casa. É algo así, pero bueno, por outro lado, teño que ser sincero, eu xa nese momento xa sabía que non que iba a ser moi difícil que eu fixera outra cousa, quero dicir, Wow. de feito eu traballo como técnico de sonido, pero aínda hoxe, o vexo sempre como teño o síndrome de impostor como técnico de sonido, e gravo discos, fago, bueno, fixen sonido a estrelas internacionais, a todo o mundo, e sigo pensando que realmente eu non son un técnico de sonido. Sempre digo, son un técnico de sonido un pouco especial, un pouco artístico. Sempre pensei, realmente o único que sei, o único que podo adicarme, e o único que quero facer cantarlle a vida e amor, vamos, que era como algo que eu sabía que ou iso ou estar no parque con Don Simón, ou seja, non tiña outra alternativa. Era como que durante xa os anos 90 sempre tiven mogollón de bandas, sempre toquei en grupos. O que pasa que hubo, sí que é certo que cando eu empecé a tocar en grupos e tal, o que sí non se me pasaba pola cabeza, pero nin de coña, era ser o cantante, ser o compositor do grupo. Iso era algo completamente, no, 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 eu quero tocar, eu quería ser un Guitar Hero, Claro. estar ali detrás, dejar Está que chegue o solo, nunha parte, ser o momento de toco un pouquiño, que a xente me vexe é suficiente, non? e que aparte eu era, aínda o son, enfermizamente tímido, non tiña bastante, aínda o teño, bastante pánico escénico, xa non me gustaba nada ter ese papel fundamental. Eso foi unha cousa que ao longo dos anos 90 foise liando un pouco a cousa. Pasei logo a facer fixen un grupo para un concurso, creo que era no ano 94, por aí, ou algo así, gañamos, eu o que tiña era un par de cancións e tal, e a cousa empecé a quedarme aí como cantante de un grupo, cando realmente eu recordo que nos primeiros grupos nos que tocaba nin siquiera me poñía un micrófono para facer coros, tiña unha voz super grave, super fea, que non iba a ningún lado, e a mí o que me gustaba era tocar a guitarra, e aparte, como te dicía, en plan Guitar Hero, non? Ter unha Les Paul aí, facer solos e tal, non pensaba tanto en facer cancións, aínda que a veces facía cancións, e empezaba a gravar cousas na casa. Pero sí que foise liando esa cousa, realmente. E como lembras? Claro, porque o que falamos, non? O que estamos dicindo de era algo para uns meses, tal. E como lembras ese primeiro concerto de vamos a cubrir esta programación, vamos a cubrir este espacio, vamos a facer isto? Mira, Como foi creo esa? que creo que no primeiro, nos 2 primeiros ou 3, apenas había xente. Eu creo que hubo algún concerto, recordo, dese verán, que empezamos cunha persoa. Dixemos, bueno, tiramos pa diante. Acabaron ao mellor con 20 ou 30, pero empezábamos e non nos deprimíamos tampouco, non? Porque era como, eh, Tem- eh, Vigo no verán, tamén pasa, bueno, con todas as cidades Sí, sí, costeiras de sí, sí. Galicia, quedamos un pouco
sobre todo ata que chega a noite, quedan un pouco desertos, non? E ainda por riba, mellor había concerto grande en non sei onde e tal, entón era difícil convocar a xente. Pouco a pouco foi xente, pero os primeiros días era como, veña, vamos a tocar e punto, pa que nos vamos a quedar en casa. E foi moi pouco a pouco tomando conciencia aquelo de que acabar sendo un grupo, non? De feito, ese verán rematou e xa tiñamos unha oferta para gravar un disco e tal, pero eu non tiña a banda, tocaba só con un pianista, e logo en algún momento puntual viña alguén a tocar o baixo, pero incluso recordo de vir alguén tocar o baixo a caída, sabes, que dicías, mandabaslle unha grabación, pero moi por enriba, o tipo me miraba dicindo, sí, va, eran cancións bastante predecibles, había cousas, versións coñecidas e tal, suplía moi ben, pero non había banda nese momento. O primeiro disco que gravei con Juan de Dios creo que foi pois ao longo do 2006, pois o gravámoslo prácticamente el e máis eu, logo convoquei un par de días, foron por Madrid o que era aquel pianista e tal, para un pouco porque participar no asunto e se identificaran, pero bueno, o disco estaba moi producido por Juan de Dios e moitas cancións eu lle dicía, eu gravo a voz, ti fai o que queiras. Non había realmente unha banda. Logo, empezou a incorporarse xente, metimos caixas de ritmos e durante bastantes anos, creo que hasta 2010 ou así, non tiñamos batería, éramos unha banda que levaba unha caixa de ritmos que eu tocaba un pouco cos pés, tiña uns foot switch, un play stop e outra cousa que engadía algo o quitaba, un baixista, ás veces viña o pianista, ás veces non, e xa facíamos turnés tremendas, por toda España e tal, precisamente porque podíamos ir en coche, todo o mundo decía que veña Ladio a telonear, porque non ocupa nada. Bueno, podemos facer a proba e no espacio que ocupa o cantante xa se pon el, outro, son tres solo, non había realmente, éramos unha banda, como diría, de cafetín, moi pequeniña, e que tocábamos en sitios super inverosímiles, o sea, podíamos tocar en terrazas, en cafeterías onde non había concertos habitualmente, facíamos moito showcase destes de presentación un libro ou dunha exposición, podíamos ir a calquer parte. Eso estuvo tamén moi ben porque foi onde rodou un pouco o grupo, donde se empezaron a fixar un pouco as cancións e tal. Pero eu recordo cando saiu o primeiro disco, xa estaba grabado e todo, non tiña moi claro como íbamos a tocar en directo, porque había de todo. Éramos tres, tiñamos que facer unha versión como máis austera de todo aquilo. Pero bueno, supoño que ao mesmo tempo ten que ser o máis sinxelo e o máis bonito de como se gerou todo, non? A forma de, vale, empezamos Mm. para cubrir, vai chegando xente, temos situación de gravar, vamos incorporando xente, tal, Era natural, non? Todo sen foi pretensións. moi oposto a outros proxectos que tiven antes. A ver, así entre nós, no que por exemplo, a banda inmediatamente anterior, un pouco que era Medusa, que era un grupo que foi eh, un grupo que tiña o primeiro que prácticamente o primeiro que tiñamos era un contrato discográfico tremendo con Draw, con Warner, tiñamos de todo. Recordo gravar nun estudio un mes nun estudio grandísimo full time, o sea, podíamos ir a calquera hora a gravar e todo, non? E, sin embargo, o grupo non estaba moi rodado, non? E xa tiñamos unha campaña guai de promoción, era todo o contrario, non? A Estaba, min sempre a pensaba, parte final estaba moi feita, pero faltaban sí, as primeiras era pezas, algo non? por un lado, cando ti tiñas unha banda nos 80, quero dicir, a típica banda punky dos 80 ou dos 90, o que pasaba era que ti gravabas, ao contrario, que ti tocabas durante 3 anos ou 4, e un día gravabas unha maqueta por fin, e un día gravabas un disco, que significaba prácticamente triunfar, non? Gravei un disco, xa, non se ninguén gravaba discos así como así, entonces
ao mellor tiñas a páxina dun periódico inteira para ti solo porque se gravabas un disco. Entonces, o proceso era inverso. Primeiro se creaba o concepto, o sonido do grupo, e logo tamén era certo que gravabas, non, como non gravabas en casa e tal, pois a mellor non te identificabas tanto co resultado, o que fora, pero bueno, a parte final era o disco, non? Agora pasa un pouco o contrario. Moitas veces gravamos primeiro e logo xa veremos como vai a cousa. Incluso agora un grupo pode perfectamente gravar ou un artista incluso non tocar en directo Sí, tal cual. ou tocar moi puntualmente. Antes era como que era o pilar de todo era o directo. Neste caso, el de los seres queridos sí que foi nese sentido foi moi tradicional. Foi un grupo que se foi formando pouco a pouco, fun os componentes aí entraban, pero máis ou menos os que realmente conectaban eran os que daban. Eso tamén era unha cousa importante, non? Era que a xente que se quedaba sabía que se quedaba nun proxecto que non tiña, pois, ao mellor moitas expectativas de nada, pero, bueno, que lle gustaban as cancións e quería seguir tocando. Non había este rollo de decir: vas a tocar con nós e vamos a asegurar que vas a estar de xira, que vas a gañar algo de pasta e tal, non. Era como se ves aquí, isto é como unha secta, tes que vir a ensayar. Ensayábamos moitísimo, ensayábamos todas as tardes prácticamente aquí mesmo nesta habitación. Moitas veces nin ensayábamos o que estábamos falando, Falando, mirando. pasando tempo, contando cousas e xa está, non? Disfrutando da unión da xente, E sen isto máis. daba, claro, eso daba moita unidade ao grupo, á banda. Realmente, cando saíamos o fin de semana a tocar, o sentíamos como que, pois non só íbamos a tocar, facíamos turismo, íbamos a, a visitar cousas, visitábamos amigos que vivían por aí, dormíamos moito en casas de amigos. Era unha banda que éramos como unha piña, non sei, como unha sociedade gastronómica ou algo así pequena, un choco vasco, algo así, non sei o que era. Sí, Pero pero éramos, música era importante, pero era tamén moito a amizade, o colegueo, disfrutaban moito de ir na furgoneta horas e horas falando, escoitando música e todo iso. pero Era super. ese é un pouco o que eu aquí nas miñas conversas, sobre todo, que normalmente veñen xente que están empezando, que están comezando, de feito, fai pouco pasaron dos proxectos como Mondra ou Falla Díaz, que precisamente gravaron con Juan de Dios, que como agora mismo para mí un dos produtores, unha das persoas máis importantes que hai na música, non? Pero máis alá deso é o feito de que a música, o bo, é gravar con colegas, gravalo con xente que disfrutes sen esa pretensión de, vale, nos podemos facer famosos, genial, ben pasta, oye, de puta madre non, pero senón que sexa de a disfrutar do día a día, de ensayar, de compartir minutos, viaxes con xente e o que veña, pois ben feito, non? Que veña. Era como, home, a verdad que ese disco, o primeiro disco grabado por Juan de Dios, ainda é un disco joder, para mí é un mogollón de máxico. Teño aquí Miramán, xusto. Era este disco, non sei se se pode ver. Sí, Que perfectamente. está esgotado completamente, non, bueno, tivo un recorrido bonito, pero quero dicir, de feito gravei con el baixo a promesa de que eu iba a sacar un sello discográfico, de repente ese sello Desapareceu. desapareuse. E o tuve como un ano en casa dicindo, a ver quen me saca este disco, non? Pero era un disco no que eu recordo que collía o coche, iba pa Madrid 6 horas eu solo no coche, iba escoitando El Quijote en audiolibro para poder estar aí entretido e tal, para non dormirme. Chegaba ali e entraba mellor ás 8 da tarde no estudio, saíamos ás 7 da mañán, era un pouco sempre buscando a maxia, sempre buscando que pasaran cousas, e aínda por riba, como non había, por un lado non había músicos, non había moita, pois había moita liberdade para que pasase o que quixera, non? El ás veces eu acababa no lado da cabina do produtor e el dentro.
de repente empezaba a coller, voy a coller este saxo, tío, voy a coger... pasaban cousas super locas. Podíamos facer o que quixéramos. Hai unha canción neste disco na que eu teño unha tos moi clara, aunque hayamos ido malos xogos. En o momento nos fixo mogollón de gracia, a que deixamos a tos? Sí, veña, a ver se alguén está. E aí quedou a tos. Podían facer cousas así, non? Entonces, sí que se disfrutaba e non había tampouco un límite, non era vamos a gravar de tal día a tal día, entonces dábamoslle moitas voltas, podíamos revisalo 15 días despois, ven outra vez que quero repetir isto e tal, cousas así. Tamén daquela eu tiña moito máis tempo, non? Non tiña fillas, non tiña nada, podía un pouco tirarme unha semana por ali, estar vir un pouco a traballar o fin de semana por aquí, e había unha sensación sí de liberdade total artística super importante. Iso foi o que configurou moito ese primer grupo. Juan de Dios, sin dúbida, fundamental, foi fundamental na creación de cancións como creo que a primeira canción que empezou a sonar en Radio 3 e así tal era España a las 8, prácticamente todos os arranxos son del, non eu iba cunha guitarra, unha voz, pouco máis, algunha cousa, algunha idea e tal. Era un tempo super bonito e super ilusionante, sí. É que justamente o global, o que me interesaba sobre todo desta conversa era saber o principio e saber esta evolución, non este cambio de nestes 20 anos, todo este tempo, como cambiou Hai esa como hai producción, esa forma de traballar, esa forma de plantexar un disco, como claro, notas? hai como eu sempre distingo entre como hai como 3 etapas, unha primeira é esta, non? En la que éramos, como te dicía, un grupo de cafetín pequeniño que podíamos ir a calquer parte e tal. E logo pasou unha cousa destas como un pouco de película, estábamos xa nun momento un pouco, bueno, que a velas vir un pouco, pero alguén, un manager que tiñamos, que estaba un pouco así, non sei, bueno, de feito, bueno, non sei onde andará ahora. O caso é que na última conversa que tiven con el, nun xesto así, un arrebato que tivo, colleu o teléfono e digo, vamos a cerrar unha fecha ahora mismo en Madrid, tal, tal. Colleu o teléfono, a mellor estábamos en, que sei, en xulio, e dixo, te cerré un concierto para febrero en la Sala Sol. Non o volvín a ver máis. E de repente, Hostia. como que en decembro ou xaneiro chamaron e dixeron, oye, que tedes aquí unha fecha cerrada. E alá fomos, non? Dixemos, bueno, vai a ser unha hostia tremenda e tal, pero vamos a ir e tal, porque non vamos a quedar mal. En ese concerto, curiosamente, ao rematar o concerto, pasou unha cosa que pasaba moitas veces, que era que baixábamos do escenario e viña alguén e dicía, me encanta o grupo, eu son produtor, creo que... Eu sempre pensaba, bueno, este é o típico que me está aquí dicindo isto de loco, si te he visto, non me acuerdo. Sí. Pero tío xa me dixo unha frase que dice, díxome, non, Eladio, no le estoy dando al play, me dijo, no le estoy dando, te lo estoy diciendo de verdad y te voy a llamar el lunes. Efectivamente, o lunes, resulta que eran os dous produtores de Un día en el mundo de Vetusta Morla. E aí empezou un pouco como, Os, vamos a todo esto como é tal, empezamos a mandarlle demos, xa había outro nivel, porque xa podíamos facer maquetas bastante máis elaboradas, que xa sonaban ben e tal, entón mandáballe as pistas separadas, eles nos devolvían unha produción tremenda, e aí empezou a xestarse o que sería a segunda etapa, que é cando entra o baterista, e nos convertimos nunha banda máis normal, non? Unha banda que xa podía ir a festivales grandes, ou tocar en bares grandes, e que levaba amplificadores e esas cousas, quer decir, éramos xa esa cousa simpática. Esa etapa foi na que gravamos con moita máis presuposto e tamén en estudios en Madrid, estábamos con Esmerarte e gravamos Están ustedes unidos e logo Orden Invisible.
Despois deses dous tamén houbo o típico baixón un pouco e tal, o que pasou foi onde se inicia, eu diría, a terceira etapa é cando eu gravaba sempre no Nadal, gravaba maquetas para o meu pai, para regalarlle algo que me saíra gratis. Gravei un disco que era de cancións galegas clásicas que puidera namorala. Ese disco, cando rematei de gravar, os seres queridos me dixeron: hostia, isto está guai, tío, isto creo que podíamos sacar e tal. Bueno, vamos a facer 200 copias, a ver que tal as vendemos e tal. E as 200 copias duraron 10 minutos. Se venderon todas e aínda a día de hoxe creo que o disco máis vendido que temos. E levou moitos premios, e foi un disco que marcou unha nova etapa que era a de autoproducción total, non só a nivel executivo, senón que os discos se gravaban aquí, nesta habitación, o mellor a batería gravábamos un estudio para non facer moito ruido, ou mellor na fábrica de chocolate ou un Mm. sitio así, pero os discos se gravaban aquí de pé a pa. Eso marcou unha etapa clarísima. E logo, a última creo que é esta, porque foi un pouco cando gravamos o último disco que sacamos, que era Academia, que tamén o gravamos nós, pero bueno, aí hubo unha especie de reformulación do directo, sempre levábamos a Marcos Vázquez era o teclista, pero realmente máis que o teclista era sempre chamamos o señor Lobo, porque era como o tipo que arreglaba a furgoneta, que se encargaba de buscar os hoteles, que era como unha especie de roadie que ti lle pedías quero un sonido aquí, o pirateaba de non sei donde, era un tipo increíble, un tipo que soluciona cousas. ¿No? El empezou a dedicarse un pouco máis á produción de concertos e cousas desas, bueno, decidiu que xa iba a dedicarse a outra cousa, entón entrou o seguinte teclista e decidimos prescindir para sempre de claquetas, pregravados e todo, e volver a ser unha banda como moito máis roqueira, ou no sentido de que non íamos a ir no sonido tanto no raíl e Mm. podíamos improvisar de alguna maneira foi todo un pouco máis sinxelo. Eso é o que eu quería recoller un pouco neste disco que acabamos de sacar, que era como que sempre se escoitas os nosos discos, pois aí están moi ben arranxados, moi ben producidos e tal, pero quería que se vise como é a banda en directo un pouco máis núa, un pouco máis espida de todo iso, un sonido moito máis real. Creo que que como un círculo que se pecha, ¿no? Fomos do sinxelo, fómonos enchéndonos de roupaxes e logo fómonos espindo outra vez. Vaciando un pouquiño, ¿no? Quitando esas cosas, porque claro, eu era un pouco o máis importante, porque falar da vosa carreira, si, como estamos preguntando, non cousas, se nos paramos, como decíamos ao principio, estamos aquí mil horas, pero un pouco a realidade de, vale, chegamos a este disco, claro, a priori pode parecer moi fácil, non, de plantexar o disco, pero que diciste agora, non, o querer. Que ensinas nun disco recopilatorio, un disco Claro, no claro. que son de, vale, quero ensinar 20 anos, como faz? Como O objetivo plantexas era un pouco todo? recuperar un montón de cancións que quedaban en outros discos e tal, que creo que estaban ben no seu momento, pero de algún xeito actualizalas un pouco e ver como é o grupo en directo, que creo que era super importante. Por outro lado, había que idear un método, eso tamén tivo moita gracia, como facer un disco en directo nun estudio, eh, gravalo nun espazo pequeno, non pode haber recordings, non pode haber produción, pode haber algo de produción, pero co que hai, co que está grabado, a microfonía, miles de cousas, hubo que decidilas. Cantas tomas se podían facer dunha canción ou abandonala, non? Como coordinar a todos os invitados. Eso era super complicado, tío, porque era como en 3 días tiñamos que ter
pois a grandes estrelas como Amaral, como Fillas de Casandra, como de Pedro, como Pucho de Vetusta, tiñamos que tenelos, a Vega, tiñamos que poder telos a todos, solucionar cada canción que cantaban, pois en nunha hora e cuarto ou algo así. Logo estaba un cuarteto de cuerda, empezaba a haber ideas e cada idea era como Iba un puzzle. sumando, iba sendo máis complicado non cuadrar todo. Bueno, eu sempre que dicía, uns días antes de gravar o disco, sempre dicía, por exemplo, o teclista e o batería son profesores de música, sempre dicía, andades con nenos, por favor, poñed a mascarilla, porque ainda vos van a pegar algo, que aparte daquela había unha gripe desas super chungas de Nadal, había se colledes esa gripe, a mí me da igual, vides onde que sexan mortos, porque se non hai un que vai en moto, ten cuidado, eu sempre vou na bicicleta, iba así na bicicleta super despaciño, e dicía, como rompo un dedo ou algo, esta pirámide que levamos anos a ver como construímos isto, pódese desmoronar todo, non? Era super importante ter incluso ter a voz ben, non estar afónica, estar a presión de estar inspirado e todo iso, non? Eso sí que aí tivemos mogollón de sorte e a verdade é que foi máxico. Foi todo máis ou menos como o plantexamos, cumplimos todos os prazos, todo o mundo foi puntual, todo o mundo cantou moi ben, eh, eh, podería ir dicindo que fixeron cada un e todo foi maravilloso. Amaral, por exemplo, cantou en galego super guai, o Que sea, bueno, está porque ela ahora guapísimo. está moi galega. Fillas de Casandra eran moi importantes porque non quero perder unha canción que de feito está grabada como 2 ou 3 veces nos nosos discos, e hai mogollón de versións, hai unha versión en castelán ao principio, logo hai versións en galego, hai de todo, a tocamos de mil maneiras, e necesitamos alguén que non que lle soara a canción, pero que non a coñecera, que non a tivera Mm. moi manida, non? E que chegaran con ánimo de darlle algo novo e que representaran un pouco a toda esa nova onda de música galega, non? Para min elas eran a a a a opción perfecta. Hai xente que me dicía: "Joder, pero que morro", porque quero dicir, as podías poñer noutra canción separada, non quería que atacaran precisamente esa canción, e aparte eu sabía que elas por lo menos unha delas, María, non sei se foi, que era moi fan de Amaral, entón dixo, bueno, se lle digo que vai con Amaral, entón Xa xa nos está. di que sí. Está feito xa. Claro, Entón, quedou a verdade que o momento este en que conseguín gravar esa canción rematamos, eu sentín, porque levaba como 2 semanas en unha tensión total de tensión e ilusión, que é importante para gravar. Pero no momento en que dixen, está todo grabado, quedou todo ben, sabes, cando di no estudio, todo ben, dixen, hostia, casi poñome ali de xeonllos e digo, hostia, este é o regalo de Navidad máis bonito que fixeron nunca. Foi unha maravilla, foi super bonito. E logo recordo que estaba aquí mesmo, o se puxémonos a gritar todos, pasa. Foi super bonito. E todos eles foron tremendos, De Pedro, por exemplo, pois, joder, de Pedro non estaba nos invitados habituais, pero alguén nos dixo, vai vir por aquí e tal, a ver se chamades. vai Unha pa vez eu diante. falara con el, pa diante, porque ainda por riba, el non ia ter tempo de ver a canción ni nada. Entón dixen yo, mira, teño unha canción que non tes que saber nada. Tens 4 frases e logo podes puntear aí o que ti queiras en do menor. Podes facer o que queiras, que a min todo me vai a parecer ben. Creou unha especie de scat que cando imitas coa voz, a guitarra, tal, todo iso que fixo foi a caída. E a canción conseguiu que tivera unha narrativa moi bonita, que fora máis, que chegáramos a ese punto, que tivera un final apoteósico. Estiveron todos increíbles. Vega, por exemplo, chegou e dixen, ostra, ela pensaba que era nun tono, que era no que estaba no disco, era como 2 máis arriba. Eu dicía, ostra, é que agora se eu podo baixar a cejilla, pero o pianista o vai a tener máis jodido, tal, tal. Non te preocupes, Eladio, e tal. E a cantou guai, pero ainda por riba, eso deu pé a que fixera voces, fixeron unhas voces super trip,
super que lle deron unha dimensión á canción que, de feito, agora eu creo que a canto xa de outra maneira, gracias a ela. Vega tamén sempre foi moi importante, nos apoiounos mogollón. E nada, todos estiveron increíbles. Foi unha grabación super máxica. Estábamos, como te digo, en casa de tolos, no Nadal, que sempre é unha época así como un pouco todo, facía frío, chovía fora, só Pero faltaba que houbera ali era máis quente, non? un Dentro era máis bonita. parecía que estábamos nunha cabañita no monte. Eu estaba, cando volvía para casa, estaba aquí, estaba desexando, non podía nin dormir, estaba desexando volver. Estaba dicindo, joder, se durmo rápido, chega outro día, pasa tamén, para estar ali grabando, porque me sentía como nunha nave espacial, super guai. Claro, é que eu creo que, polo que estás a dicir un pouco, este disco vai moi similar a eses comezos, non? Do grupo, da experiencia de decir, vale, chamo a esta xente, chamo a estes colegas, chamo a este porque está por aquí, chamo todo isto que sale todo moi natural e o resultado queda de sen tanta preparación, non? Porque ahora mesmo a industria, e ti o sabes ben, traballando como técnico e con toda a xente que coñeces, a industria como moi prefabricada moitas veces, moi demasiado Bueno, estudiado todo, claro, a ver, e isto mola máis, non? Que todos, sexa todo o eu que non salga. teño nada, por exemplo, joder, sí é certo que nese sentido somos un grupo como hai pouco había unha frase das miñas fillas que era como é que os grupos que tedes batería xa parecedes música tradicional, me decían, ¿no? Pero bueno, quero dicir, é interesante tamén, Sí, sí, sí. eu que teño contacto con todos, é moi interesante como ademais, por exemplo, os grupos que agora levan moito pregrabado, o que sexa, o suplen con moitas outras cousas, non? Fan o mellor fan un grupo de baile, fan mogollón de cousas a outros niveis super interesantes. E todo iso tamén nos influe, todo iso vemos todos os días, non? Nese sentido, a xuventude de hoxe creo que é super profesional e ten un concepto que nos levábamos un pouco na cabeza, nos despreciábamos moito a ambición e a profesión, era como que non era algo honesto, non? Que había que ser moi hippie. Incluso estaba mal vista a profesionalidade cando eu empecé a tocar, era como que os grupos tiñan que ser pobres, tiñan que ser tirados e tal. Ahora os grupos teñen un planteamento profesional, traballan dunha forma moito máis seria, os ensaios son ensaios de verdad. Entón, nese sentido tamén eu aprendí moito deles, na fábrica de chocolate vendo cousas moi ben feitas da xente nova, pero sí que é certo, como dicía, que non somos unha banda moi de, en certo sentido, entre aspas, de rock and roll, quero dicir, a mí me encanta as cancións que estén moi abertas, por exemplo. Agora é algo que disfruto moitísimo, que antes o mellor cando levábamos tantos pregrabados, non levamos en todo, pero levamos o mellor na mitad das cancións pregrabados, había que entrar ali e sair ali, empezar a cantar neste sitio. Cando eu me poñía a soltar rollos no concerto, o batería estaba esperando, veña, lle doulle a claqueta ou non lle dou, acabas ou non acabas. E agora as cancións se poden conectar totalmente, eu podo mirar para atrás e dicir, vamos a quedarnos aquí nesta parte, vamos a darlle voltas. Eso para min é un valor en directo super importante cando vexo que o grupo está creando nese mesmo momento, non? Eso é algo que disfruto moitísimo agora. É como que é o que te dicía antes tamén con De Pedro. Poido vir é unha canción que non sabíamos canto duraba, nin que podía pasar, pois ver según o que este a facer el, funcionar con sinais. Ahora traballamos moito con sinais. Cando eu diga tal frase, que en 2 compases temos que sair de aquí. Cando eu faga pa, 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 cando batería faga un break super largo, toco, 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 vamos, todos aí, con el, tal, esas cousas, non? Eso a min encántame do rock and roll en directo, en xeral. Gústame os amplificadores todavía. Eu son moi desa obscenidade de ver un grupo nun bar e que o sonido este un pouco desmadrado, non? Cando, cando escoito música en festivais, sempre a escoito e digo, joder, parece un radio casete gigante, está todo ben,
Sí, sí, está sí. todo sonido perfecto, pero non deixa de sonarme super comprimido, super correcto. A mí me gusta que haxa cousas desmadradas, que haxa un pouco de descontrol, que haxa certos desafines, que haxa humanidade en todo iso. Para min segue sendo importantísimo para que desperte en min emocións. Para que unha música desperte en min emocións ten que ter certas cousas incorrectas. Nos discos tamén o cultivo mogollón. De feito, neste disco hai moitas cousas incorrectas que me encantan, E, que podía pasar o Melodyne e non llas paso. e que, ademais, ti, volvendo ao mesmo, non? Ti como técnico, como xente que traballou con moitos grupos, que escoitou ou fixo o directo de moita xente, eu sempre, e aquí a xente, nas últimas conversas, a xente que me puido ver sabe que eu isto falo moito, non? Claro, ti en estudio podes facer un moi perfecto, podes poñer 50, según o que pagues, ou según o tempo que teñes, ou según moitas circunstancias, non? Ujú, Podes facer que un disco sone perfecto, non, perfectísimo. Pero claro, despois ujú. está o que ti podes defender ou o que podes facer en directo, non? E a veces mola máis o que estás a dicir agora, non? De, vale, fago un disco Bueno, no que hai... bueno, son mundos diferentes, eu sempre, neste caso, é un disco en directo grabado en estudio, entonces sí que hai como aí entran en conflito as cousas, non? Non é exactamente para conseguir ás veces, eu sempre poño un exemplo que digo, para sacar fotos de xeados non se poden utilizar xeados, hai que usar puré de patata, non sei se sabes este rollo, Sí, non? Queda máis, parecen máis xeados, moitas veces cando traballas replicando o que é un directo, non podes traballar exactamente como traballas en directo. Hai cancións, por exemplo, hai unha canción aquí no disco que se chama Viviendo con miedo, que en directo chegamos a tocar baixiño, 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 hai momentos que en casi desaparece, o que queremos é que de repente no concerto se escoite o aire acondicionado, non como que de repente haxa eses momentos que moitas veces moitos grupos saben facelo, crear momentos subyugador, que digo eu. Crear eso en un disco grabado que va a escoitar unha persoa na súa habitación, no coche ou cos cascos facendo running, non ten tanto sentido. Tes que entón fixemos a canción de outra maneira. Quero dicir, son mundos diferentes e pode haber xente que grave discos técnicamente perfectos e logo en directo os leve de outra maneira. Eu procuro sempre, eso sempre, algunhas ás veces alguén me acusou diso, de non respetar moito como é a grabación en directo. Creo que son mundos que non teñen por que compararse nin competir. Cando vou a tocar en directo, cando ensayo, por exemplo, a veces toco eu solo, por aquí, por Vigo, en algún bar e tal, sempre ensayando digo, ai, pero vou estar eu solo, coa guitarra, tal, vai quedar todo moi nu e tal. Ese medo, en canto chego ali, é como se os arranxos estiveran aí detrás igual. Moitas veces o que necesita a xente en directo, sobre todo, é verdade, e que haxa moita verdade e que haxa honestidade. claro, Nos claro. discos pode haber pode haber, eu nos discos, teño moito vicio, porque eu cando xa está o grupo grabado, fondos de orquesta, de todo, pois esa son a parte coa que o paso pipa. Eu se puidera, sempre lle digo aos seres queridos, se puidera ter aquí no armario unha orquesta de cámara e sacala ás 3 da mañá, veña, vamos, eu metería arranxos de todo. Encántame arranxar cancións, é unha parte que disfruto moitísimo. Pero en directo creo que mola non complicarlle as cousas, nin o sonidista, nin a banda, nin a xente, non? É importante estar ben mentalmente, é unha cousa super importante en directo, estar feliz, contento de cantar e non levar, por exemplo, unha pedalera de 16 pedales para 3 guitarras para esta parte. Home, se tes uns pipas, se tes mogollón de tal, sí, pero senón non complicarse moita a vida e ir un pouco ao esencial da canción sempre. Creo que é super importante en directo. Claro, que eu precisamente era eso, no? É dicir, o feito de, lóxicamente, o estudio dá moita máis posibilidade, non? De xogar, de meter cousas, de tal. E eu sempre digo, joder, facer o que podes defender, en que xa distinto, non? Que podes levar de outra maneira, pero que podes defender o que gravas dunha maneira correcta, non? Eso que Ujú, o que a mí me mola e o que
estás facendo neste traballo, deste repaso de 20 anos, non? Como estamos a falar, e eu vou facer unha pregunta que seguramente vas a estar moi canso de contestar e moita xente te vai a facer Seguro que non. que sinto non me gusta facer preguntas moi repetitivas, pero ao mesmo tempo teño esa Dale, ansiedade ti dale, por que é o suposto. feito de estar a túa filla, que falabas antes dela un pouco, non? Participando neste disco. Ten que ser bonito, non? Sacar un disco repaso dunha carreira e que a túa filla participe nun tema, non? Ten que ser algo que máis alado que Ah, poida vir a partir de agora que digas ti, vale, este é un premio é ao super que estamos bonito, é levando. super importante, porque sempre que penso tamén cando me fan a pregunta de en que cambiou as cousas en 20 anos, pues, a razón, a cousa que máis cambiou, efectivamente, é a paternidade, non só de min, senón tamén do baixista, bueno, de toda a xente que cae ao redor do grupo, non? Eso marca moitísimo. É un pouco, ela simboliza un pouco iso, non? Ela, de feito, naceu, o disco saíu, o primeiro disco noso saíu en decembre de 2007, ela naceu en xaneiro. Era como que chegaron un pouco a vez e tal. Simbolizaba un pouco eso. Sabes que pasaba tamén que como tiñamos todo ese armatroste que te contaba antes de este invitado chega hasta ahora, outro non podíamos contar ás veces con xente moi importante a nivel músicos que tocaron con nós, porque non os podíamos putear moito, non? Non podíamos decirlle, mira, tío, pode ser que graves o mércores de 4 a 7 ou pode ser que non, sabes? Sen embargo, a miña filla sí podía facelo. Entón, o venres, creo que era como a penúltima grabación, e había dúas cancións que ela podía meter coros. Como que eso, que a chamei e dixen, tes que vir agora. Veña, dile a mamá que coña o coche que te traiga pa aquí porque vamos a cantar. E aparte era unha canción que ten moitísimo significado, porque era unha canción que compuxen cando morreu a irmá da miña muller, era super importante, como que representaba, había unha frase que dicía, entre ruínas nacen flores, tal. Había algo como de, significaba moito para min que estivera ela, era super importante. Foi un momento super bonito, super máxico. Ahora, pois, antes tiraba moito dunha artista de por aquí que se chama Ari Magritte, e a verdade é que a teño un pouco deixada de lado porque, claro, ahora está ela e moitas veces estou grabando algo e veña, grava aquí uns coros e tal. Ela incluso está facendo unha banda, agora ensayan ás veces aí e tal. É super bonito. A min a verdade é que para min, a miña filla é a cousa máis, sempre falo delas, non? Porque para min son como o mellor plan que teño na vida é pasar o día con elas, ou ir de viaxe con elas, eso é o que máis me gusta do mundo. Entón, significa un pouco que estean conmigo tamén nese momento máxico de estar grabando con aquel cuarteto de cuerda e tal, é super bonito. E foi tamén un gran regalo, claro, claro. Super importante. Ela representa un pouco o paso destes 20 anos tamén, o representa, non? Era aquel bebeciño que naceu alá en 2008, de repente xa é toda unha muller que está aí, que xa canta conmigo, e que, bueno, hai, ás veces vamos a cantar por aí a levo, sempre hai xente que me di, puf, Eladio, te dá mil vueltas, porque sabe estar no escenario e tal, non sei, sempre me dá moita seguridade que estea comigo, estou moito máis relaxado se está ela e todo. É super importante. É que ten que ser moi bonito, non? Falábamos antes de compartir cos amigos esta etapa, ir vendo como todo evoluciona naturalmente, pero claro, un vai... Sempre hubo o grupo, sempre tivo un factor moi importante no sentido de amistade e o amor. Para min sempre foi moi importante, sobre todo nesa primeira tamén etapa, tamén despois, pero era moi importante a amizade que tiñamos.
era moi importante a amizade, era moi importante o amor, era fundamental. Non se trataba de por eso tiñamos tamén que ensaiar moitísimo, porque non éramos ningún ao principio, sobre todo, logo xa entrou o Tomuro, Adrián e tal, xa viñeron músicos moi bons, moi profesionales, e todo mellorou a nivel técnico. Pero ao principio que éramos era uns tipos que tocábamos xusto aquelo que tocábamos, pero o que pasaba era que estábamos moi conectados e que éramos había un ambiente, como de, non sei, como de familiar, moi familiar. Eso era esa parte de y los seres queridos, ¿no? Cando o grupo ao principio se chamaba Elodio, tamén Xoel sempre me dicía: "Cámbiate a Eladio, porque eso de Elodio parece non sei, se sodes todo o contrario, sois un grupo de cancións bonitas que falan de amores, el no sé qué, de sempre estades falando de ilusión, de amor, de cousas bonitas". Sí que era algo superimportante, na miña vida personal tamén. Mira, antes de falar dos concertos que vas facer, que ides facer agora, de presentación e demais, seguro che pregunto, máis alá da túa filla, da xente do grupo, a xente que foi pasando por estas etapas, propiamente en Eladio Ser Queridos, se eu che pregunto por esa xente que ti digas gañei do mundo da música, que fuche coñecendo de outras zonas de España ou onde sexa, que digas, buah, con isto xa vou cheo de emoción e cheo de alegría, con que artista ou con que grupo te quedarías? Uf, non, é que aparte, claro, imagínate, porque non só con xente que colaborei, é que é como que É complicado responder. traballando na fábrica, eu creo, a mí me pasa unha cousa que sempre que eu poño a televisión coas miñas fillas e digolle: "Eu coñezo a este, eu coñezo a este, eu coñecía a todos". Sempre e ela sempre: "Que pesado, papá, sempre estás comigo". Sí, con este fun tal, porque este viu a fábrica a tocar, e fun a cenar con el, non sei, recordo moitísima xente que Albert Pla, por exemplo, se me ven agora á cabeza, foi algo que eu era super fan de Albert Pla, sempre o fun, dende cando non o coñecía ninguén, sempre presumo diso. Cando sacou o primeiro disco, debeu ser no ano 91 ou así, alguén xa me ensinou aquilo e dixe: "Mira que cantautor máis guai, tío, que original". Eu estaba super acojonado dicindo: "A ver, este tío, vou a parecer un idiota ao seu lado, non vou a balbucear, non, cando o teña diante". El foi fantástico, estivemos de puta madre, fomos a tomar algo, fomos a cenar, recordo, home, lo coñecín a xente, non sei, o batería de los Ramones, a mogollón de grupos super míticos, non? Todos aos Posis, joder, non sei. Logo tamén tiven a sorte de colaborar varias veces con, por exemplo, grandes artistas galegos como Emilio Cao, joder, traballei moitas veces con Uxía, fixen cousas con Cuidado, fixen unha canción, este é o que eu considero o cumio da miña carreira, é que fixen unha canción para Luz Casal. Sempre digo, eso foi increíble. Eu estaba un día recollendo as nenas no autobús e de repente soa o teléfono tal, e noto unha voz, e esa voz de Luz Casal. Hola, Ladio, que ten así como esa voz de que me encanta tu trabajo e quería que tal. Eu non podía acreditar, eu estaba alucinando. De repente dicir, bueno, teño que facer unha canción para Luz Casal, a ver como fago. Mandelle varias, a verdade que aí non estive atinado ao principio, porque mandáballe cancións moi boas, pero que realmente non eran para a súa voz. Unha noite puxenme aquí e dixen, vamos a ver, teño que conseguir isto. E puxenme a ver todo, de que iban todas as súas cancións, non? A ver se había un patrón en común en todas elas. Esa mesma noite mandei unha canción e pois xa pola mañá xa me contestou. Eso foi un hito. Logo ir á súa casa, estar allí traballando xuntos un rato, eu non podía creer, con Luz Casal. Xente que ves durante toda a vida na televisión, en cousas e tal, que ao mellor hai cancións delas que te encantaban, non sei. Son moi fan de moitísima xente.
Ahora se me ven tamén. Chinarro é un tipo que me encanta como letrista, era brutal. Tamén o entrevistei porque fan un programa aí así moi independente en Radio Galega. Tiven a sorte de na pandemia entrevistarlo, pero tamén lle fixen sonido moitas veces, tamén saí con el por aí a tomar algo e tal. Os Planetas, un montón de xente, os grandes clásicos galegos, por suposto. Soel foi super importante na nosa historia, porque eu creo que o coñecín dende o principio de todo. Gravelle unhas maquetas cando era un chaval ali que cantaba en inglés antes, cando empezaba un pouco coa Elephant Band, velo crecer, medrar, foi tremendo. Iván Ferreiro era un tipo que coñecía do colexio, prácticamente, non? Toda esa xente, me encanta o feito, sempre estou presumindo, non? Estou vendo a televisión e sempre digo, bueno, coñeceu tal, os de tal, e contolle anécdotas de todo o mundo. Síntome un pouco aí como se estivera no Star System total. Y Moitísima xente moi talentosa, guitarristas, xa non digo, claro, as figuras que os cantantes, as figuras coñecen, moitísimos músicos increíbles. Fernando Barroso, por exemplo, que unha vez veo a fábrica ese tipo co, co buzuki, sempre me quedou grabado. Como toca ese tío? Increíble as cousas que facía. Bueno, en a fábrica tiven a sorte de ver de todo, rapeiros, trapeiros dos máis locos, que de repente xente que te sorprende mogollón. Moita xente coa que tiña mogollón de presuicios. Estou pensando ahora, sempre conto que cando vi Rosalén eu non a coñecía, non sabías que é Rosalén, pensaba, bueno, sí, sí, será sí. así unha cousa flamenquita ou algo así, e de repente empezou o concerto Rosalén e empecé a chorar. O sea, estaba completamente desarmado. Aparte, eu facía o sonido, estaba a fábrica a reventar, e debe ser importante esta tipa, e tal, porque, joder, como está. Empecé a chorar. E logo xa a coñecí máis e tal. Es que Un eso, mogollón, podría estar contando anécdotas, pero todo día de todo o Star System indie e non tan indie da música ibérica. es que eso imagino que para ti como persona y para Radio Los Seres Queridos como grupo, como proyecto, o feito de ti estar conectando con tanta xente, con outros proxectos distintos, ten que ser algo moi bonito, non? Xa non por coñecer, senón por enriquecerte de tantas Claro. cousas que diste, buah, é que este usa esto, usa tal, ou este ven tal, e de repente Claro, diste, guau, que guapada, que brutal. mogollón. Vamos, copiei cosas vilmente de moita xente a nivel técnico. Mogollón de veces ver a xente saber usar, por exemplo, detalles pequenos, por exemplo, ahora se me ve a cabeza, a primeira vez que vin a Yolisa na fábrica, como Mm, usaba con que sutileza utilizaba os efectos de voz, sempre yo digo, foi algo que me dicen, ostras, isto se pode facer moi ben, se pode facer como o tío faz. Eh, ver como a xente leva un directo, por exemplo, sempre hai que ser un mesmo, tampouco é que eso se poida copiar, non? Cada un ten o seu estilo, ten que atopar o seu estilo. Pero sí, que formas hai moitas veces de captar a atención. Ahora estaba pensando, antes se falaba de Albert Pla, cando nese concerto que foi un dos concertos máis bonitos que tive na fábrica, recordo que el estaba ao meu lado Pedro Páramo, que é o manager, de repente me di, antes de que el salga, está todo o mundo, el salía solo con unha guitarra e tal, e me dicía, tío, haz un ruido con algo, haz un ruido con algo, como si algo fallara. Y yo, pero, coño, un jaco, meto ali na mesa, como para que... Entón, toda a xente que estaba despistada falando, empezou a facer, entón sale Albert Pla, como dicindo, hostia, está algo va mal, non? E sinala ali, entón avísame, di, cando lle dea o altavoz 2 toques, o paras, como se se arreglara, non? hostia. E nese momento pasou de haber unha especie de dispersión do público a de repente estar todo o mundo super atento, como dicindo, ¡Qué aquí pasou algo. bueno! Ese truquiño, por exemplo, es un truco que algunha vez copiei, non? A veces
que pase algo, que haxa un accidente nun concerto, o soluciona moitas veces, porque consigues que a xente se solidarice, diga, ai, pobre, se está pasando algo. Creas unha tensión que dicen todos, hostia, pobre, vamos a facerlle caso e tal. Non podes deixar que a xente se relaxe moito, que diga, isto vai de puta madre. Non, hai que ter que caber un pouco de tensión, eso está moi ben, sobre todo en sitios pequenos. E miles de cousas que aprendín, claro. E miles de prexuicios que eu tiña, porque ademais eu creo que se non traballara como técnico probablemente non sairía da casa. Eu son un tipo moi caseiro e sería o típico que eu apenas vou a concertos cando vou a tocar, ou os que fago o sonido, ou cando traballo e tal. Pero son un tipo moi de irme á playa na bicicleta, pasar de todo. Son moi, eu son moi feliz entre catro paredes, son moi feliz. E eso me impulsa un pouco a coñecer xente, a seguir estando en contacto con toda a xente nova, con todos os músicos, que son algúns xa fillos de amigos meus, algúns xa son de moitas xeracións para atrás, non? Outro día estivo Grande Amore, me parece increíble. Brutalísimo. Claro, a ver, Grande Amore todo o mundo quere porque é un tipo super especial, non? Nuno Sí. é increíble. Pero non o mirar aínda en directo con Ana e coa formación esta nova e tal, pareceume, vamos, demoledor, increíble. Paseino, pipa, foi unha pasada. Foi unha pasada. Mira, xa a última pregunta de xente da industria antes de falar dos concertos, un pouco de presentación e xa para pechar esta conversa. Eu teño que preguntarche si ou si por dúas persoas que eu quero moitísimo que ti dunha maneira directa ou indirecta, entre comillas, participaches como son os meus adorados Galician Army, que Ah, sacaron un disco titulado Nós, no cal hai un remix dun dos vosos temas. Dentro desto que estamos a falar, non? De adaptarse á realidade, ao momento, ás novas músicas, supoño que ten que tamén ser bonito, non? Que cheguen dous DJs, dúas persoas que queren facer remixes de música actual ou antigua ou de fai anos ou como se te queira chamar, e de repente conten con algo teu. algo Te... así un pouco de old school, é super bonito, a verdade. Claro, aínda hai pouco estaban uns amigos non sei onde e puxeron esta o Non quero perderte Galicia en Army, que quedaron flipados, non? Dicindo, ostras, tío, é super halagador, é super bonito. Son cosas que eu xa non podería facer. Eu a forma de traballar eh, da xente nova, eu todavía cando, cando produzo un disco, sigo pensando sempre na imaxen dun grupo tocando en directo, sempre. Por exemplo, Galician Army, estaba ahora pensando en bandas destas que fan producións que quedo flipado. Digo, como se lles ocurren estas cousas, non? Que traballo cos planos, como non están para nada pegados a unha imaxen tradicional que eu teño sempre da batería, o baixo, tal. Eu non podo sair xa moito dai. Eles son capaces de crear imaxes de desestructurar a canción, de crear, para min é super halagador. De feito, a mí o que máis me gusta, creo, é atoparme en YouTube por aí xente que fai versións, non? De Ela de los seres queridos. Hai cousas por aí, hai un chileno que fai un par delas cunha guitarra, hai moitísima xente que fai La Bella Durmiente, hai bastantes de Non quero perderte, del Tiempo Futuro, hai algunha del Norte. Eso é como, para min é o máximo logro. Cando ves que alguén te manda, por exemplo, un vídeo de unha boda e a canción del Tiempo Futuro ou algo así, non? Eso é como dicir, isto é o que viñemos aquí a facer, como cancións que a xente logo poda cantar cando está facendo a comida ou cando está barrendo a casa, non? Eso é a verdadeiro, É que eso é un premio total. ese é o bonito, non? Que o que
volvendo ao principio da conversa, algo que era para uns meses, de repente agora pasan 20 anos, pasan este EBSO de 2005-2025 que sacades agora, e moitas destas cancións que Mm. están agora incluídas, pa min ou pa moita xente, son cancións que distí, joder, é que xa deixaron de ser o que estaban onde estás ti agora, ou onde se gravaron, ou Mm. onde se tocaron por primeira vez, a ser algo que trascende calquera parede. O sea, eso é Esta é unha bonísimo. frase moi tópica, a que vou dicir agora, pero é verdad. Esta de, en canto eu fago a canción, e tal, xa non é miña, xa é vos e tal. É que eso é o bonito realmente, non? Non, non para nada sinto que non o sentes, é certo que non sentes que a canción a fixeras ti. De repente como que non, é como algo que estaba aí de ti, ou mellor, bueno, as cancións sempre se fan un pouco así, non? Sempre como que hai algo que tes que pillar aí. Non, por eso, non hai un método. Moitas veces, ao principio había xente que me decía, como é o método, como faz para facer cancións? E decía, cada vez é diferente. E o que teño que buscar é cada vez un método diferente. Hai hai trucos, hai todo, pero o único que serven é para que segas aí, para que podas seguir 10 minutos máis intentándolo. Pois falta dar un paseo, buscar, coller unha guitarra, comprar un instrumento novo, facer o que sexa, todos son excusas para seguir 10 minutos máis intentando. E a verdade é que, mentre estás aí, se aparece, non tes a sensación de que ti o crearas de cero, non? Sempre como que isto xa estaba por aí, eu o pillei polo aire, non? Entón as cancións, nese sentido, xa incluso antes de facelas parece que son de todo o mundo, pero sí, eso é o máis bonito de todo, é, sin dúbida, que a xente as cante, que un día vexas alguén que utiliza unha frase da túa canción. Unha vez tamén recordo, creo que era Martiño Noriega, recitou unha canción nosa nun meeting, nun de tal, por exemplo, non? Dices, ostras, tío, que pasada, te quedas con está dicindo aquilo que tal. Eso é o máis halgador, totalmente, máis que todos os premios, que todo que vamos, que creo que eso é moitísimo máis importante que todos os Grammys do mundo, de todos os números do mundo. E ademais, eh, dentro de en canto consegues eso un pouco, todo é máis relativo. Ti podes, se ti triunfas a un nivel, por exemplo, en Galicia e tal, descoñecido, imagínate, estás nun momento super hype e tal, non sei que, saes de Galicia, de repente vas a outro sitio e non eres ninguén. Adiós. E se triunfas, imagino, que non sei, imagino que se triunfas de repente en España, e un día vas a Los Ángeles, pois ali non eres ninguén. Quer dicir, Tal sempre é cual, relativo. segurísimo. E sempre a medida que vayas alcanzando máis métodos, mentras non sexas Michael Jackson, sempre o segundo que hai despois. Nunca chegas. Podes estar rodeado de aduladores en calquer ámbito e podes estar perdido entre as grandes estrelas en calquer ámbito. Todo iso é xa xogar co relativo e ainda por riba, como din moitas veces, non é algo que teña un sabor ou unha satisfacción realmente, non, creo que o mellor ser licenciado en algo é unha satisfacción moito máis importante incluso que calquer premio musical. É que ademais é un pouco eso, non? Tipo estar en Spotify 200.000, 4 millóns, 10 millóns, Mm. poden che dar 50.000 premios que o que dicías ti agora, non? Ti vas a tocar a Madrid, vas a tocar a Los Ángeles, vas a tocar a Murcia, vas a tocar a calquera sitio que como chegues a un festival, a unha sala, a un sitio e non haxa nadie, que dicir, os números ao Claro, final son algún día algo que está aí e xa está. algún día te pasa. Eu, de feito, xente coñezo que estaban vamos, non sei, estou pensando, grandes estrelas dos 80, como pode ser Coquemaya ou José Li, tamén pasaron polas súas épocas, non? Ata agora se recuperaron moitos deles ou teñen alto, pero sempre que algunha vez non fun eu a mellor a ver a Coquemaya e había 50, 60 personas e tal, e pensei para min que estaba, non, en ningún momento, estaba clarísimo que era el, e o seu halo, ainda por riba o que tiña, o valor grande que ten, por exemplo, José L. José L ten estado aquí.
grabando e tal, e dices tú, que é increíble, non? É un tipo super normal e tal, pero cal é o seu grande halo, o seu grande misterio, a súa maxia? As súas cancións, que el sabe, sabes que fixo aquela e aquela, aquela frase, aquela canción. Eso é o máis importante. Me da igual que veña en limusina ou en bicicleta. O grande, a grande limusina que ten desde el Jergón, ¿no? Xa está, eso é todo, ¿no? Eso é o que vai a quedar despois de todo, de todas as modas do mundo, pois queda a canción. Eu estou pensando, non sei. Ahora, outro día estaba lendo unha biografía de Imperio Argentina Mm. que acabou facendo unha serie en España xa de maior e tal. Ela que era a ídola da miña abuela, de todo o mundo, non? De repente está facendo unha serie en España e vai ao comedor de, de televisión española e a quen lle daba comida non sabía quen era. Era unha é como dicir, veña, pasa, pesada. Tal cual. Era Imperio Argentina, que era algo moitísimo máis inimaginable, non sei, era máis que hoxe Rosalía, non? Mm. Como ten que ser iso, non? Ter que ir de tal, pois, pero é Imperio Argentina, é a que cantou aquel Suspiros de España ou que fora, quero dicir, Mm. Sí, eso sí, que sí. queda, todo o demais é ruido, fume, todo iso emborracha e tal, pero non alimenta nada. O que alimenta son as cancións, a obra é o que queda ao final de todo. Inda que queden durante unha temporada pasadas de moda ou con un sonido. Eso pasou con moitísima xente, non? Que hai unha temporada en que non están, ou inmediatamente anterior sempre se ve un pouco como aquelo, agora non é o momento de poñelo, pero sempre hai un momento en que se recupera, porque ten valor as cancións. Tal cual, tal cual. Mira, xa por non roubarte moito máis tempo do que xa te estou Nada, roubando, estamos superando. lóxicamente, este lanzamento, este disco, que cando a xente vexa esta conversa xa vai estar publicado, non? Hai concertos, hai sitios onde presentalo, e hai unha data por riba de todas, que supoño que para ti, para toda a xente vai a ser especial, que é ese 3 de outubro, no Teatro Fundación, en Vigo, esa data como a oficial, quizás non un pouco a principal desta presentación, que vamos a encontrar, queda moito tempo non para ese día, pero que vamos a ver tanto nese día como no resto de concertos nos cales ides un Bueno, pouco presentar isto. vamos a intentar que haxa algún, por lo menos algún dos invitados que hai no disco. É super importante tamén, porque claro, normalmente cando sacas un disco, como son cancións novas, que pasa? Que durante unha temporada se tocas a cancións aínda do anterior hasta que é a presentación do novo disco e tal, non podes adiantar cancións e tal, aquí non hai ese problema. O concerto, basicamente, é o mesmo, pero con reforzos. Vai haber, supoño que virá o cuarteto de cuerda, virá algún dos invitados, non podo asegurar porque falta moito tempo aínda, pero xa o entorno é diferente, non? É un sitio super especial, sobre todo para os que somos de Vigo, porque era o sitio onde íbamos a ver, pues, cando era neno, pois recordo ir ali a ver un concerto, que sei, de Milladoiro ou algo así, ou unha cousa super increíble, non? Fui moitas veces ali a ver, que sei, a Pablo Milanés, a cousas así, non? É un teatro que lle dá un pozo, non? A todo o que vamos a hacer. Por eso considero que é especial. A miña filla, os managers xa me dixeron que vai a vir. eh, Esa creo que casi é obligatoria, non? Un pouco, vale. espero que veñan algún dos invitados. Non sei se poderá, o trataremos de confirmar ou algún quedará en sorpresa. Pero básicamente, en certo sentido, ademais destes reforzos, é un concerto como que vamos a facer, pois agora por exemplo, ahora vamos a La Rioja, a la Besa, pues, básicamente será casi ese mismo repertorio. Vamos a facer, supoño, suele caer este verán, ainda
nos pillou un pouco o disco sai como moi encima do verán e agora os concertos se pechan do verán, se pechan o ano anterior. Sí, sí, sí. Entón, sempre nos pasou isto, sempre o disco saíu un ano e sempre xiramos o seguinte, casi sempre. Pero esta vez aínda máis. Todo empezará aí un pouco en outubro, pero sei que temos Santiago, temos Coruña, temos Madrid, León, temos cousas polo norte, por Bilbao, por Asturias. Teño ganas de ir ao sur porque íbamos moito antes, íbamos moito a Granada, Cádiz, a sitios así. Non sei si poderemos ir, si xurdirá, se faremos festivais ou así, non o teño moi claro, pero non o plantexamos tampouco. Hai xente que me di, ostras, este é un disco importante porque hai invitados, vai a ter trascendencia, non? Todo o mundo non ten nada que ver que saques un Non quero perderte así que Mm. saques con Amaral, Fillas de Casandra, non? Moita máis xente o vai a ver e iso vai ser importante para o grupo. Supoño que sí, non? Pero bueno, nós como sempre, como dende o primeiro Paso a día, paso e o que vaya chegando o e que se poida vaya. facer. De feito, ás veces, sempre dicía Uca, cando nos este disco temos que facelo porque é unha idea que tiñamos hai moitos anos, sexa o primeiro disco dunha nova etapa ou sexa o último, ou sexa o último que fagamos, hai que facelo, non? E sempre plantexamos así, como se fora algo que hai que facer e punto, e que o que veña, que veña. Claro, a ver, e ademais, eso, o que levamos moito tempo falando nesta conversa, non? Son 20 anos, son moitas etapas, son momentos iniciais, intermedios, moitas cousas, e xa está, o que chegue, se veñen 1000 festivales genial, se veñen 50 genial, se veñen 800 salas genial, e se non, pois o que sexa, E se a non tocamos disfrutar e como punto. sempre, pois se non tocamos por aquí, vamos no verán ao Náutico de San Vicente, que sempre me encanta ir, vamos a non sei que, Eu, mira, estupendo, digoche unha cousa, maravilloso, porque eu se fose músico, que por desgracia non, a priori creo que non son capaz de tocar nada, eu para min, con facer un náutico de San Vicente e dúas, tres datas máis, eu emocionalmente xa estaría feito, eu antes tiña sempre a ambición de tamén de ter moitas datas, non? E sempre estaba pensando, joder, quero se nun mes non tocaba, empezábame a entrar pero tamén porque claro, eh, había que tocar en sitios grandes, había que facerlo cando, por exemplo, o ano pasado fixe un disco en solitario para tocar aquí na casa de arriba. Eu no verán solo tocar aquí na casa de arriba os mércores. E con iso xa son moi feliz, quero dicir, bueno, pois estou ali, tal, non me importa tocar para 30 personas ou para 30.000, o paso igual de ben, o disfruto plenamente, non teño tampouco esa sensación, creo que non somos, xa hai tempo, hai bastante tempo que non somos un grupo que estea nesa batalla xa. Somos un grupo que a súa batalla sempre foi un pouco a das cancións, pero xa non estamos en competición. Xa estamos, non por bos nen por malos. Como dicía, hai unha frase que está nunha canción, pero está tamén na bio que mandamos con isto que di: "Non son nin altos, nin baixos, nin gordos, nin flacos, nin feos, nin guapos, pero", entón ven a frase da canción, "cantan a la vida y al amor en la medida de la media". E eso eu creo que nos define totalmente. Xa non estamos nesa competición, nin temos a pretensión de estar en moitos sitios, nin nada diso. Eu creo que incluso o que reivindica un pouco este disco é que aí están as cancións e que moitas delas foron pequenas bombas de retardo, moitas delas se gravaron, pasou tempo. Hai pouco estiven asesorando unha película musical e nun momento dado dixeronme, bueno, é que hai que poñer unha canción que sexa como de 2002 e tal. E paselles unha canción que tiña nun CD que saquei eu solo no ano 2000, 2002, por aí. Saquei un CD e fixen como eso, 100 copias, prácticamente as regalei e tal. Pero sí que o poñían bastante por aí, o poñían aquí, por aquí na radio e tal. E pasei esa canción e de repente ahora esta película
creo que se estrenou onte no Festival de Cannes, non Ujú. no de Cannes, no de Cannes. Sí. No, E vai a no, estar no ali de de Cans de fondo. verdad, no, no de Cans Bueno, que patria. outro tamén é moi importante, pero quero dicir que me diría a min que esa canción vai a estar ali de fondo en unha escena dunha película que se estrena así a nivel mundial e tal, non? Pois pode, pues eso pode pasar, quero dicir, ti fai as cancións e deixas aí e tal, e non te agobies e non penses. Eu creo que é super perigoso, e isto é un consello que dou como vello vello fracasado, non obsesionarse moito nunca coa competitividade no mundo da música, ese é super peligroso. Eh, estar obsesionado con ser moi competitivo, os celos e tal, e ver como outros se pasan por riba, que máis dá? Tío, que tens que disfrutar coas cancións, coa música e se acabou. Non, se te volves tolo con todo iso, aínda que quede todo como dicía Nico Pastoriza, un amigo meu, aínda que quede todo en películas caseras, non pasa nada. Eso é importante. Se son boas as películas caseras, xa está. Eso que tens que facer, boas películas caseras e xa está. Tal cual. Todo o demais, co tempo decátaste de que todo pasa, ves a moita xente estar moi arriba e de repente os ves super tirados, ves a xente adiantarte e de repente os ves aí na cuneta super tirados. Quero dicir, é un mundo no que é difícil, moi difícil manterse arriba sempre, prácticamente imposible, e cada vez máis porque o ritmo do mercado é como máis rápido, te despachan enseguida, e o único que ten que parte é estar satisfeito co teu traballo, no meu caso facer cancións boas, outro será ser o mellor violinista, ser o mellor guitarrista e tal, e xa está, estudia e tal, e ponte con iso, e todo, Dios proverá, como diría outro. Mira, xustamente a última pregunta que tiña pensada, das poucas que tiña pensadas, en de que igual alguén poida pensar, pero tiña moi poucas preguntas pensadas, era que consello lle darías a alguén que está comezando, como xa o que acabas de dicir, creo que o mellor consello é Sí, tira pa bueno, diante, non faino. estou eu para dar consellos, pero bueno. No, pero sí que sei un pouco que dicía, non, que, oye, tira, fai o teu, estás convencido do que faz, tira pa diante e xa está, que realmente quero dicir, nunca se sabe o que dices agora, non? Unha canción de fai un tempo ou de fai un ano, fai dous, de repente está sonando nunha película. Con eso creo que é suficiente xa para saber que porque ti saques algo agora e de repente eso non funcione entre comillas, non quere dicir que non vai a funcionar máis adiante Claro. ou non che pode ser o que che leve ao estrellato, por así diciro, non? Sí, non estou para dar consellos, para nada, pero sí que creo que o máis importante é non obsesionarse nese sentido, Mm, na competitividade. É algo que algunhas veces vin nalgunha xente e sempre acabaron volvéndose locos, non? Porque non o pasaron ben, non disfrutaron, porque claro que levas decepcións e nabos por un tubo, levas, por moi ben que vaya, sempre algún momento vas a sentir desprezado, vas a ver nun libro que fala non vas a estar ti, vai a chamar un día va a ver, non vas a estar ti, eso vai a pasar moitísimas veces, por moi ben que che vaya, por moi mal que che vaya. Entón, nunca obsesionarse con iso, tratar de disfrutar, tratar de disfrutar dos concertos cada día. Eu antes, por exemplo, recoñezo que cando iba de xira moitas veces pensaba quería despachalo pronto, quería tal, porque pensaba un pouco en facelo ben. Tiña presión moito de temos que causar boa impresión, vai a estar este Rodi, este runner, este tío que é o ojeador de Sony, hai que estar ben, hai que tal, hai que causar boa impresión, hai que chaquetear, mogollón. Esta era unha frase que usaba moito. Eladio, non chaqueteas nada. mm, Acabo con todo, te vas por aí. Non, non, tens que estar aí chaqueteando con todos hasta 3 da mañá. A min eso me agotaba. Pero tamén era o mellor porque non era capaz de disfrutar, de chaquetear. Pues, disfruta de todo e xa está.
Non lle veas a todo un sentido competitivo ou non penses sempre en que vas a sacar de isto, que tal, que vai a beneficiar a túa carreira isto, que non vai a beneficiar. Eso é para volverse loco. O mellor é intentar expresarse, disfrutar sobre todo do directo, é super importante disfrutar. Porque aparte cando un disfruta e vai contento, a xente o percibe e todo o mundo disfruta. Aínda que tamén un consello que escoitei moitas veces de algún músicos moi bons é non te preocupes tanto polo sonido como por como tes a cabeza, non? Cando saes a tocar, estate contento, controla un pouco a túa química, non? Os nervios e tal, non bebas demasiado, tómate unha cerveza para poder estar contento, pero tal, non te preocupes tanto porque si falla isto ou si falla outro. Moitas veces, como explicaba antes, polo de haber un fallo pode solucionar un concerto. Unha incidencia se pode dar lugar a un chiste, a un rollo que relaxe un mogollón de cousas. Sempre pode pasar. Eu recordo un concerto dos Rolling Stones que Keith Richards, co todo o seu aplomo e tipo super mega cool do planeta, non? Que alguén tirou unha toalla e quedoulle colgada do, do dun pendente. Era unha imaxe super ridícula, non? Calquer outro entraría en pánico e diría, hostia, quítome. El, sin embargo, que Richards o que fixo foi e se acercaba a Mick Jagger, que non se enteraba de nada cantando. El como explotou esa situación, converteuna nun gimmick super guai, e soupo sacarlle partido ás cousas que pasan. Eso era por qué? Porque estaba relaxado, porque non estaba pensando, teño que causar boa impresión, non. Sabe Disfrutar o que Richards momento e xa está. ya está. E fixo dunha cousa que podía parecer super ridícula e romper toda a maxia, crear máis maxia todavía, crear un momento divertido e sin complexos. E se xa ahora como última pregunta, levamos falando máis ou menos, non, directamente ou indirectamente destes 20 anos, de todo o que pasou, se eu agora che pregunto, como te ves? Como ves o proxecto? Como ves a vida? Dentro de 20 anos? Sí, non teño ni idea. A verdad que sempre penso, home, a mí me gustaría, eu firmaba por vivir como vivo agora máis ou menos para sempre. Me gustaría, non sei, hai unha cousa que me dá un pouco sempre de cando era adolescente, tiña moito contacto coa naturaleza, estaba sempre de acampada, é algo que perdín completamente. Cando empecé un pouco así co rock and roll e tal, perdín moito ese contacto. Me gustaría, para min, é algo que, de alguna maneira, sempre penso que me gustaría volver a vivir ou vivir nun sitio que tivera un pouco máis de contacto coa natureza. Eso para min sería super importante, vivir nun sitio ao lado do mar, no monte, ter un estudio ali no sótano e un pouco seguir facendo cancións ata o final. Eu sempre digo que teño unha voz que creo que me vai a permitir cantar ata moi vello, porque non canto moito, non teño moito rexistro. Sempre digo, eu podo cantar afónico, non pasa nada, porque canto casi como falo, non? Me gustaría poder seguir cantando ata o final, morrer coas botas postas, total. Pero sí, eso sí, sempre digo, joder, ojalá poda algún día vivir nun sitio así como con máis contacto coa naturaleza, ter un estudio onde puider gravar a gusto con todo o mundo, aínda que agora xa non é tan importante ter un estudio en sí, senón, bueno, ter a posibilidade de facelo simplemente físicamente, nada máis, non lle pido nada máis que iso. Escoitar música, disfrutar moito coa música como sempre, e ir en bicicleta por aí. Pois, Así espero estar
se os deuses poden mo conceder, se non aceptarei todo o que veña, porque síntome bastante satisfeito como foi a vida, e creo que tiven a sorte de máis ou menos vivir facendo o que me gusta. Hai partes que claro que son máis engorrosas, ou hai días que non quero ir a facer sonido ou cousas así, pero bueno, máis ou menos vou ali, estou con xente que coñezo. Sei que se non fora tamén na vida ten que haber un pouquiño aí de sacrificio, senón non ten gracia. E nada máis, ver crecer as miñas fillas, aínda que xa son todas unhas mozas xa, e xa está, nada máis. Pois, Eladio, tío, creo que o mellor desexo que calquera persona pode desexar, valga a redundancia, no meu caso, neste humilde, como sempre digo, proxecto destinado principalmente normalmente a falar de grupos emerxentes, de grupos que están empezando, e grupos que están dando os seus primeiros pasos ou están loitando por facerse un oco, que de repente, como me pasou fai pouco, como me pasa agora contigo, ter esta ocasión de falar con alguén como a ti, que creo que representas, o dixen ao principio, unha parte importante da música, para min é o meu desexo xa cumplido de isto que estou facendo, pois creo que terte aquí é unha alegría, e reiterarte novamente as Nada, gracias o paso por ter moi ben, a pasado. mí ata sírveme así como de terapia, díjoche, así como quédome a justo, solto todas as miñas parrafadas e tal, e quédome super a gusto. Moitísimas gracias, nada, moi a gusto, a verdad, foi un gozo, nada, quedeime super ben, super a gusto. Pois Gracias. alégrome de escoitarte. A toda a xente que puido ver esta conversa, dicirlle que vai a ver este BSO 2005-2025, que vai a escoitalo, que vai a disfrutar destas novas E que veñan a cancións. vernos. Digo a toda a xente que a mellor xa nos mirou 1000 veces, porque unha temporada aí nos anos éramos moi pesados, tocábamos en moitas partes, pero que veñan, porque a mellor non é exactamente como pensaban, e creo que poden ver todo iso un pouco máis solto, un pouco máis libre, un pouco máis ao noso xeito, estamos un pouco máis con menos pelo, un pouco máis gordiños, pero creo que tocamos mellor, que aprendimos moitísimas cousas e que vamos a poñer en práctica. Pois aí nos veremos. Eu, Santiago ou Coruña, mínimo, espero poder ir. Coruña é o que mellor me queda. Santiago, senón, me movo Que ir seguro. ao Mardi Gras, así espero ir. A mí me encanta o Mar... É unha sala creo que o guapísima. sitio onde sona sempre ben, sempre sona perfecto. Me encanta, é o típico sitio que a mí me gusta. Con ese tono de colores e tal, Sí, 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 moi guai, moi non guai. analóxica, o técnico é buenísimo, madeira, moita madeira. Cando ves un sitio así xa digo, concerto guai, seguro. Pois aí estarei, espero. A toda a xente, estamos rematando esta tempada de conversas. Veñen cousiñas moi interesantes. Queda pouco para acabar esta tempada, pero biche deso que levamos nestas 52 conversas desta cuarta tempada, e queda moito por diante. E como sempre digo, xente, vémonos onde haxa música en directo, porque a vida sen música sí se pode vivir, pero se non hai Buah, música se vive moito peor, e sobre todo se hai música en directo, pois aí imos estar disfrutando. Eladio, mil gracias de verdade novamente por esta visita á miña casa, e moita sorte tanto con este disco como co que veña, e sobre todo parabéns polo que levades feito. Hasta gracias, logo, xente. gracias, Daniel.